O presidente da Deputación deu a coñecer este martes as razóns polas que a Deputación deixou de realizar o mantemento de varias zonas verdes en Paradai. Para elo, José Tomé remontouse ao mes de xullo do ano 2007. Antes de entrar a explicar os detalles, quero dicir que vaya por diante o respeto á persoa do que foi presidente desta casa e que xa non está con nós, pero os feitos son os que son. 3 días antes do cambio de goberno na Diputación de Lugo, é dicir, o día 11 de xullo de 2007, baixo a presidencia de don Francisco Cacharro Pardo, a institución vendeu a un particular, a un único particular, un total de 66 parcelas de suelo público de titularidade da Diputación na contorna do Parque de Paradai. Nesa operación, segundo informou José Tomé, vendéronse preto de 6 hectáreas de terreo público cualificado como solo urbanizable por algo máis de 3 millóns de euros, segundo consta no rexistro da propiedade. Unha operación urbanística que se fixo nun momento político de transición, como digo, o 11 de xullo de 2007, cando se celebraran xa as eleccións municipais dese ano, e tan só 3 días antes de que tomara posesión José Ramón Gómez Besteiro como presidente da Diputación. O mantemento deses terreos encargouse a xa desaparecida Suplusa. A pesar da venta, seguiron facendo os traballos de conservación e de adecentamento, posiblemente porque sabían que se deixaran de facer aquel traballo, pois se darían conta. De outra maneira, pasou desapercibido. Isto parece que ten pinta de que no seu momento se produxo un pelotazo en toda regla. Tras ter coñecemento da situación hai aproximadamente un mes, o presidente da Deputación deu orde de deixar de facer o mantemento dos terreos. Non son terreos públicos, senón que son terreos privados, propiedade de particular, e, como é lóxico, son eles os que teñen que facer e asumir eses traballos de mantemento, como así o recolle ademais o artículo 135.3 da Lei do Solo de Galicia. José Tomé anunciou que a Deputación seguirá facendo o mantemento de zonas verdes públicas do Parque de Paradai a través de Traxa. A institución provincial, ademais, vende a adxudicar obras de mellora da sinalización e do equipamento deste espazo por 50.000 euros. Foi nese momento, engadiu o mandatario provincial, cando os técnicos de Medio Ambiente iniciaron o procedemento contractual para acometer as melloras cando descubriron o cambio de titularidade.